Olá, eu sou Taian Gaspar, fui invitada por Carla do Café com Portugués para falar con vostedes, así que antes de máis nada quería agradecer a Carla pola invitación e tamén a toda a xente que me escoita e que comparte comigo este ambiente virtual, non? Eu son Taian Gaspar, como dixen antes, son autora dunha novela que publicouse en Coruña hai uns anos, que se chama Nosa Concha de Retallos. Son profe de portugués no Instituto Público do Río de Xaneiro, cidade onde vivo eu. Tamén son doutoranda en Ciencia da Literatura na Universidade Federal do Río de Xaneiro, onde investigo o tema da literatura galega. E xa levo case 10 anos traballando no programa de estudos galegos da Universidade do Estado do Río de Xaneiro nestes 10 anos, nos últimos 5, actúo como unha profesora invitada a estar no programa impartindo clases de galego. Pero hoxe o que vou falar con vostedes é sobre o traballo que realizo neste instituto público que valería a vosa secundaria. Aprobei as oposicións en 2022 e aprobei para ser profesora de portugués, claro. Pero xa daquela, xa botaba moitos anos como investigadora de galego. Na verdade, levo unha década traballando co galego en Brasil. E enfadábame un pouco. A realidade é que case non se falara do berce común da nosa lingua. Non falábamos de Galiza nunca nas clases, tampouco na universidade. Había aínda poucos profesores cando fixen carreira de filoloxía que dedicaban algunha parte das súas materias a falar de Galicia. Isto, claro, cambiou moitísimo dende que rematei a carreira, o que maleda moitísimo, pero nas escolas seguimos sin falar de Galiza e, claro, xa tiña en mente que tiña que cambiar esta situación, polo menos no meu instituto. Tive a oportunidade, cando un ano despois que aprobei as oposicións, e xa levaba falando un pouco, pero moi pouco, de Galiza nas clases, houve un cambio legislativo en que nos imputaba o deber de impartir unha clase máis por semana neste instituto especificamente, porque é un instituto un pouco privilexiado pola carga horaria e polas materias que ofrecemos aló. Invitáronme a impartir unha clase do que eu quixera e pensaba, que a minha primeira carreira en xornalismo, non fixen periodismo, e pensaba que estaría ben con todo o tema das fake news que estábamos falando moito en Brasil dende 2020. Pensaba, que podo aportar algunha cousa a estes nenos, non, dende o xornalismo. Pero houve unha profe que antes de min xa publicaba un xornal cos nenos, non, un periódico cos nenos, e perdín esta disputa. O director que actuaba na época neste instituto preguntoume por que non falar de galego, xa que eu tiña esta bandera, este incómodo, que eu xa estaba traballando moitos anos ali co este tema, e dixeme, por que ti non impartes unha clase de galego? E eu pensaba, de galego para nenos, porque eu teño turmas de nenos de 10, 11 ata 15 anos, pero que viven unha realidade moi particular, porque como instituto público que está preto de 3-4 favelas do Río de Xaneiro, desta zona norte, son nenos que ten unha realidade moi limitada. E pensaba que se cadra que non faría moito sentido falar de Galiza, que estaba moi lonxe deste imaginario. Cando comentei as miñas preocupacións, o director dixme, pois, entón, como xa levamos, non botamos moitas horas de aula, de clases, non, porque é un instituto moi particular, como dixen antes, temos clases 8 horas ao día, e o que non é moi habitual en Río de Xaneiro, non, neste panorama do ensino público, e dixme, por que entón non impartes algo que sexa diferente, que sexa un pouco máis lúdico para estes nenos? Poderías impartir algo de música, se cadra, xa que tocas nun grupo de baile e canto folclórico de Galiza, se cadra unha boa alternativa, non, para que os nenos tamén podan moverse un pouco despois destas 8 horas estudando, non, sentados e tal. Eu dixen, a ver, probamos.
e fixen unha proposta dunha clase de baile, canto e pandereta para estes nenos. Son nenos das favelas, hai unha mestura moi grande de todas as orixes, de todas as edades, porque ao final fixemos unha clase aberta, entón os nenos de 10 a 15 anos poderían elixir esta clase, así que era un pouco o show, non a súa vontade. Elixion eles se iam facer esta clase, ou clase de fútbol, ou de periodismo, ou de matemática avanzada, ou de xadrez, eu que sei. Había moitas opcións. E entre elas estaba esta clase moi exótica para todos eles, de canto e baile e música galega. E sorprendeume moito porque ao final tiven 45 alumnos neste primeiro semestre e tivemos moito éxito, a verdade. Había, claro, algúns alumnos que estaban ali un pouco despistados do que estábamos facendo, pero houve alumnos que se destacaron moitísimo. E levamos 6 meses así. Co éxito que tivemos e tamén co o bo feedback que recibimos do alumnado, o director insistiu que o levara a cabo este proxecto de que o galego fora unha electiva, non unha disciplina opcional para que elixisen ata o final do ano, daquele ano especificamente. E despois de un semestre inteiro co tema do baile, da música e do canto, imparten clases de lingua e pasamos genial, a verdade, e ali xa tiñamos un grupo un pouco máis homoxéneo, non? Nenos dunha mesma turma, que tiñan a mesma idade, que tiñan unha bagaxe un pouco parecida. E a verdade é que colemos froitos moi importantes, tan importantes que xa estou no meu terceiro ano impartindo clases de galego neste instituto, non os mesmos nenos, non? Porque vão medrando e, claro, marchando do instituto e alcanzando novos voos, pero sigo ali. E cada ano impartimos un tema distinto, non? Tamén para que non quede así un pouco non quedemos un pouco presos nun cronograma ou nunha emenda. Entón, todos os anos cambiamos o tema e a materia que queremos impartir. Como este ano temos o prazer de que o Día das Letras Galegas se dedique ás cantareiras, a disciplina que estamos ofrecendo este ano a estes nenos e estas nenas é de canto, da tradición popular e tamén de mulleres. Entón temos un pouco así estes tres elementos definidores desta disciplina. Nada, seguimos dende de febreiro co este tema. Empezamos falando do que é Galicia e logo do que significa a tradición oral para un lugar como é Galicia, un país que dependeu moitísimo desta tradición marxinal, desta oralidade tamén, non? E destas mulleres que son os grandes arcabouzos da cultura, da tradición e tamén da lingua. Entón este ano empezamos a falar de Rosalía de Castro, porque non é por acaso que publicou como primeiro libro en galego Cantares Galegos, xa empezando a apuntar para o papel que o canto, non? Ten nesta cultura galega. E despois de falarmos do canto e da Rosalía, estivemos falando un par de semanas sobre literatura de mulleres en Galicia, de autoría feminina, digo, e logo pasamos para o tema das cantareiras, definindo os conceptos, aprendendo un pouco do baile, de como é a configuración do baile, porque isto é moi distinto para nós en Brasil, que non nos enteramos moito destas cousas porque son moi particulares de Galicia ou de Europa, se cadra nun contexto macro, pero estivemos definindo estes temas e o alumnado sigue moi interesado, a verdade, sobre todo porque temos tamén, ademais desta materia que se imparte dentro da clase, que está dentro dese fluxograma de disciplinas que teñen os nenos,
pero tamén temos clases extras de canto, baile, pandereta xa hai 3 anos. Entón, algunha cousa xa saben antes de chegar a clase, porque temos algunhas pequenas presentacións que temos durante o ano cos nenos desta oficina, que é como unha actividade extra. Entón, claro que fan idea un pouco do que facemos ali nas clases de galego e xa non empezan dende cero, claro. É moi interesante como facemos este percurso de ensinar Galicia a estes nenos que ven de realidades moi tristes, con pouca esperanza de ascensión social, económica, o que sexa, séntese moi negligenciados, a verdade, polo Estado e pola sociedade. Entón facemos algunhas clases sobre unha Galicia imaginada. Non ensino nada de Galicia, non digo nada, absolutamente nada da lingua no seu contexto, nada xeográfico, xeopolítico, sociolingüístico. Fago preguntas ao longo destas semanas, se hai praias, por exemplo, porque, claro, somos do Río de Xaneiro, entón a praia ten un papel fundamental nesta xeografía da cidade e tamén do lacer, non? De irmos á praia aos findes e tal. Despois pregunto que lingua se fala en Galiza, porque falamos de Galiza dentro das clases de portugués, que ten que ver falar de Galiza nun instituto en que estamos tan lonxe de Europa e da realidade europea, claro, e quedamos así, imaginando Galicia. E despois cotexamos estes datos, estas informacións que vou colectando cos nenos nas clases, e proxecto vídeos de Galicia e empezamos a falar da cuestión sociolingüística, da imposición do castelán, do castrapo e tamén do nacemento dunha lingua moi xemelga da nosa. Falamos tamén dos falsos amigos, porque les encanta moitísimo os falsos amigos, e despois dos temas dos trazos máis semelhantes. E ali xa van conducindo a clase eles mesmos, porque van preguntando cousas, co TikTok, por exemplo, porque son moi adictos ao TikTok, xa empezan a buscar persoas, non? Estes influenciadores galegos do TikTok traen sempre conteúdo que ven nas redes para falar nas clases. E este ano estamos preparando un sarao, unha especie de serán, para cantarmos as cancións tradicionais de Galicia e ensinar a todo o instituto, xa que é unha materia que se elexe, non? Que só hai unha, porque eu sou a única profe que ten unha bagaxe co o tema do galego neste instituto. Entón, imos impartir o que aprendemos, non compartir, na verdade, compartir co todo o instituto neste día o que aprendemos nestes últimos meses e seguiremos ata decembro. E claro, intentamos crear oportunidades para que os nenos podan expandir o que aprenden nesta materia para todo o instituto. Entón, o mes de febreiro, cando coincidimos con o Día da Rosalía, fan algunha exposición, ainda que sexa nun mural, algúns carteles que imos difundindo polo instituto, subimos algúns vídeos ás redes, tamén, porque como les dixe antes, encantales o TikTok e tamén as redes sociales como un todo. O día de San Xoán, que tamén celebramos no Brasil, facemos unha pequena folheada un pouco galego-brasileira e tamén ensinamos un pouco das tradicións de San Xoán, que son un pouco distintas das nosas, e así seguimos co Xamaín e todas as datas, as festividades que podemos facer algunha cousa para crear este intercambio cultural, lingüístico, literario, intentamos, non? E teño moito apoio do instituto, a verdade, dos meus compañeros de traballo e dos meus directores, que sempre fan moito esforzo para que estas cousas pasen no instituto, para que aprendan, e é moi bonito ver o resultado de todo isto, porque a verdade é que é un traballo así de moito esforzo de ambas as partes, tanto dos nenos que ten que estar ali compenetrados aprendendo unha cousa que está un pouco lonxe da súa realidade,
e despois vão buscando cousas assim de maneira un pouco máis autónoma. E tamén un esforzo moi grande de resistencia, non, de que eu estexa ali facendo este papel de abrir portas para un mundo que se cadra non verán cos seus propios ollos, non? Se cadra non poderán nunca ir a Galiza. Entón hai tamén unha tarefa moi grande de trazer Galiza a todo Río de Xaneiro. Así que tamén moitas grazas por facer o revés, non? Que eu estexa representando un pouco de Brasil nesta actividade. Pois moitas grazas.